Este libro titulouse Moicania, foi publicado en 1986. Algúns dos poemas revisiteinos uns anos despois, no 2003. Vou ler, en algún caso, a versión primeira, en outro, a versión revisitada. No? Penso que tamén a poesía ten que participar as palabras, son seres vivos, e teñen que nacer e renacer tamén. No? A volta ao mundo de Joshua Slocum. O capitán Joshua Slocum construiu o spray sobre un antigo cemiterio. Cando colocou as cadernas da balandra, as maceiras estaban en flor. No verán de Nova Escocia, sobre o ventre do spray caían as cereixas. No inverno, os baleeiros quentaban as mans no obradoiro de Joshua e falábanlle do Ártico, das candeas de seo nas barbas e do estalido do cuspe ao sair da boca como un fósforo do frío. Deu a volta ao mundo en solitario só para escrecer un grande amor. A terra, dende o spray, era un cemiterio.